Bueno, como plantexabades, porque a vosa saída, vemos o penalti cometido sobre Miki, a saída, primeiros 10, 15, 20 minutos do Compostela foron fantásticos. Sí, a verdad que tuve ese penalti, empezamos moi ben o partido. A partir un pouco do penalti sí que baixamos o ritmo e fallamos un pouco máis pases que estamos acostumbrados. Este é unha ocasión que salva precisamente Adrián, despois da xogada individual de Sila, chegou ese momento do gol do 1-0 do Arousa. Non sei se vos sorprendeu algo do plantexamento que fixo o Arousa, do que tiñades traballado ao longo da semana, o gole de Luis García. A verdad que, é un pouco o que tínhamos planeado durante a semana. Somos un equipo que traballa moi ben nos adestramentos, temos un bo corpo técnico e temos toda a información do outro rival sempre. O que sí, supoño que a orde o sair de vestiarios, saída en tromba, porque outra vez, primeiros 15, 20 primeiros minutos da segunda parte, outra vez espectaculares. Sí, fixemos unha boa segunda parte hasta o penalti que cometimos, un pouco ese fútbol que característico do Compostela, tendo moitas ocasións a posesión do balón. Vimos o gol do empate de Alesares, esta parada que é magnífica, de Manu Tabas, un paradón despois dun remate de Santi, e despois esa xogada, quedando 10 minutos para o final, como ve a acción? A verdad que é unha acción rápida e aí, como se pode ver, sí que toca un penalti, digamos, un pouco innecesario pola miña parte. E o penalti transformado por Sila, leva marcados 6 goles. Gusta máis sinceridade de Adrián. Sí, porque podería chegar e decir,